Muy boa tarde a todos e a todas. Benvidos a este paraninfo da Universidade, o paraninfo da Facultade de Xeografía e Historia, onde vai ter lugar a parte de presentación do libro Eugenio Montero Ríos, en homenaxe da cidade de Santiago de Compostela, no centenario do seu pasamento. Teño a honra de estar acompañado nesta mesa presidencial polo alcalde da cidade de Santiago de Compostela, don Martiño Noriega Sánchez, polo presidente da Deputación da Coruña, don Valentín González Formoso, polo vicepresidente do Ateneo da cidade de Santiago, don Manuel López Rivadulla Gámez, polo vicepresidente da Cámara de Comercio, don José Luis Rodríguez Dacal, polo presidente da Real Sociedade de Amigos do País, Juan Bautista de la Salle Barreiro, e polo decano do Colexio de Abogados, don Evaristo Nogueira Polo. Vai a mi alto precisamente don Evaristo Nogueira, ten a palabra. Boas tardes, rector, boas tardes a todos e a todas. Verdadeiramente é un privilexio en este marco presentar o seu libro dedicado a Eugenio Montero Ríos. Tiña razón o corrector, estamos na Facultade de Xeografía e Historia, antes tamén Facultade de Dereito, non? As minhas primeiras palabras, sin dúbida, teñen que ser de agradecemento. De agradecemento a moitas persoas que traballaron a fondo para sacar adiante este libro onde se reflite o devir de Eugenio Montero Ríos nas súas diversas facetas da vida. Non quero nomear un por un a tanta xente que traballou a fondo, insisto, por sacar este libro adiante, porque, sin dúbida, quedaríame de alguén que non sería xusto. Dende a miña condición de máximo responsable do Colexio de Abogados de Santiago de Compostela e tamén como presidente do Consello de Abogacía Galega, é un placer que a nosa Corporación de Dereito Público veña a participar neste homenaxe a un gran xurista, porque digamos que é a parcela que nos afecta a nós. Non peco, creedme, de dicirvos que Galicia sempre foi un viveiro de excelentes e grandes xuristas. Excelentes e grandes xuristas que dedicaron a súa profesión en Galicia, pero tamén no resto do Estado. Gostaria de facer un inciso para que, en colación ao que acabo de manifestar, que foi unha agradable noticia fai 3 ou 4 días de ver os alumnos que se matricularon na Escola de Práctica Xurídica de Santiago de Compostela para llevar a cabo o máster de acceso a abogacía, como sabedes vos, é obrigado ahora para desenvolver a profesión de abogado, cando vin as matrículas de aquelas rapaces e rapaces da Escola de Práctica Xurídica de Santiago, vin que un 40% eran do resto do Estado. Xente de Madrid, xente de Murcia, xente de Barcelona, xente de Euskadi, que viñeron a colexiarse, a matricularse no máster da Escola de Práctica Xurídica, que, como vos sabedes, forma parte da Universidade de Santiago e o Colexio de Abogados de Compostela. Vos dicía, viveiro de xuristas, sin dúbida, e entre eles resaltar a persoa que hoxe homenaxeamos, que a presentación deste é o ritmo deste brillante texto, deste brillante libro. Eugenio adiantouse aos seus tempos, sin dúbida, como xurista, tamén probablemente como político. Promulgou a lei do matrimonio civil, que diferenciou por unha vez o que era o réxime eclesiástico do réxime do matrimonio civil. Outras leis importantes e decisivas do ordenamento xurídico, insisto, adiantado ao seu tempo, foron, por exemplo, a lei do rexistro civil ou a lei do dereito do poder
Código Penal, nada máis e nada menos que promulgou Eugenio Montero Ríos, supuso a desaparición das penas do castigo físico que en aquel momento estaba no articulado do Código Penal. Admitíase o castigo físico. Foi Montero Ríos, na promulgación do Código Penal en 1870, creo recordar, o que fixe afortunadamente desaparecer aquelas cruentas, cruentas e complicadas penas. E, por suposto, para nós, para este que lle fala, para este que vos fala, foi un prestixio que Eugenio Montero Ríos formara parte do Colegio de Abogados da Xunta de Goberno do Colegio de Abogados de Santiago. Temos na nosa sede, pois, un busto de Montero Ríos como referente, insisto, de principios de libertad, de igualdad, de solidaridad e de convivencia. E para nós, Montero Ríos, insisto, ainda que fai moitos anos, en outra época, en outras circunstancias, en outra concurrencia de características, adiantouse, sin dúbida, a seu tempo. Guarda chega tarde, o que dixen, pero sin dúbida, nunca mellor dito de lei. Reitero, pois, e xa finalizo, as grazas ás institucións e as persoas que asumiron, esta tarefa de xusto exaltamento a figura de noso paisano, de noso cidadán. Moitas gracias. Moitas gracias, decano. A continuación ten a palabra o prologuista de la Salle Barreiro, presidente da Real Sociedade Económica do país. Señor rector, señor presidente da institución, señor alcalde, compañeros promotores, señoras e señores, boas tardes. A miña breve intervención é para agradecer a todos os que xunto a Real Sociedade Económica fixeron posible o homenaxe tan merecido a Eugenio Montero Ríos con motivo do centenario do seu pasamento e que finaliza hoxe coa publicación e presentación deste libro. Como xa dixen en anteriores intervencións, Eugenio Montero Ríos foi unha personalidade moi vinculada á nosa Real Sociedade, na que participou moi activamente, tanto cando estivo vivindo en Santiago como logo dende Madrid, representando a Real Sociedade Económica en distintos actos, feiras ou congresos, que o fixeron merecedor de ser nomeado socio de mérito da nosa sociedade. Por tanto, a Real Sociedade Económica non podía faltar os actos de homenaxe a este home ilustre ao que tanto lle debe Santiago de Galicia. Por iso, debemos felicitarnos que as distintas institucións de Santiago aquí presentes, coas que Montero Ríos tivo estreita relación, nos houvésemos xuntado para realizar este merecido homenaxe que se iniciou coa colocación dunha placa en Mazarelos aos pés da súa estatua en decembro de 2014, continuou ao longo de 2015 coas conferencias sobre a súa figura e a exposición do Pazo de Fonseca e que finaliza hoxe con a presentación deste libro que recolhe todos estes actos. Quero felicitar tamén o esforzo da Universidade de Santiago a través de Mercedes Rasón e do seu equipo para que finalmente fose posible facer este libro e agradecer á Deputación a súa xenerosidade en levar a cabo a súa publicación. Moitas gracias. Moitas gracias, presidente. A continuación, intervén don Luis Rodríguez da Cal, vicepresidente da Cámara de Comercio e Industria da Navegación da Cidade de Santiago. Boas tardes, rector, alcalde, presidente da Deputación, vicepresidente da Comercio, presidente da Sociedade Económica do Amigo do País, decano do Colegio de Abogados, demás autoridades, amigas e amigos. A Cámara de Comercio participou con gran satisfacción no proxecto alrededor da Cidade de Santiago, noso fundador, todo o mundo sabe que a Cámara de Comercio tal como expresou o noso presidente Jesús de Soraya de Fonseca con motivo da exposición do equipo de Paraninfo. Del sí, aquí no Paraninfo, engadimos que foi unha honra ser membro
de cuyas palabras se tira que este tributo era necesario, obligado, obligado e oportuno. 100 anos despois, Montero Ríos merecía unha relectura da súa vida e da súa obra, tal como dice literalmente o prologuista e decano da Facultade de Ciencias da Comunicación. Finalizo teimando de que na Cámara de Comercio, na absoluta necesidade de incrementar a cooperación e a coordinación entre os actores principales de Santiago de Compostela. A idea do proxecto de saldar contas con Montero Ríos no centenario do seu pasamento é un bon exemplo que nos indica o camino a seguir. Moitas gracias. Moitas gracias, vicepresidente. A continuación, ten a palabra o vicepresidente do Ateneo de Santiago de Compostela, o Manuel López de la Villa. Señor rector, señor alcalde, señor presidente de la Diputación, compañeros de mesa, ateneístas, señoras y señores, buenas tardes a todos y muchas gracias por vuestra asistencia. O Ateneo complácese en compartir con todas estas instituciones la presentación de este libro, homenaje a Eugenio Montero Ríos, fruto de un esfuerzo conjunto de cada una de ellas que permite hoxe que disponhamos dun documento que acredita a importancia dun personaxe insigne e controvertido, pero que é difícil reconhecer a súa chega á modernización da legislación española e a súa influencia no desenvolvemento da súa cidade natal Compostela. Para o Ateneo, esta actividade reflicte dunha maneira clara un dos seis objetivos que, como organización cívica e plural, forman parte íntima do seu ideario. Preocupación por difundir e discutir sobre aqueles aspectos que máis preocupan a sociedade máis próxima. Este acto só pretende o reconhecemento que a sociedade civil quere dedicarle ao cidadán compostelán, comprometido co desenvolvemento da súa cidade, e poñer en valor as súas achegas que supuseron colocar aquela Compostela do século XIX en pleno século XX. O noso agradecimento especial á Deputación Provincial da Coruña, representada hoxe polo seu presidente, pola súa disponibilidade na coidade edición do libro e, por suposto, aos investigadores que participaron cos seus relatorios na obra. Creemos que 100 anos despois Montero Ríos merecía unha revisión da súa obra. Esperemos que este libro, sumado ás diferentes actividades que se organizaron ao longo deste ano, permítanos gozar e profundizar na mesma. Parafraseando ao meu amigo e insigne historiador desta casa, o profesor Lorenzo Fernández Prieto, que publica nun diario hoxe para coñecer a nosa relación co pasado e das nosas erradas ideas sobre él, leamos as vivencias plasmadas en este volumen sobre Montero Ríos. Moitas gracias. Grazas, profesor López Rivadulla. A continuación, representante da Deputación da Coruña, o seu presidente, deputación que ten un papel moi destacado na impresión do libro que hoxe presentamos, don Valentín González Formoso. Papel destacado, me dice que non pagamos. Moi boas noites. Na Deputación da Coruña, queremos agradecer e salientar o importante traballo desenvolvido polo Ateneo de Santiago, polo visto do Colegio de Abogados, da Cámara de Comercio, da Real Sociedade Económica de Amigos do País de Santiago e da Universidade de Santiago de Compostela. Para a organización durante o bienio 2014-2016 dun ciclo de actos, conferencias e exposicións orientadas a homenaxear a figura de Eugenio Montero Ríos por motivo centenario da súa morte. A participación de institucións de tan diversa índole para divulgar e pôr en valor a extensa trayectoria vital intelectual, jurídica e política deste galego centeiro é un claro exemplo da súa influencia en todos os ámbitos da vida compostelana. Considerado un mestre dos políticos nados a Compostela, é un dos que máis contribuiu á modernización desta cidade. A súa figura continuaba ensombrecida incluso para todos aqueles que día tras día traballan, estudan e vivan as obras que lhe impuso. A época convulsa da restauración, o caciquismo enraizado, legaron unha imaxe controvertida, con luces e sombras sobre a súa figura.
mas por enriba de todas as ideoloxías, Santiago de Compostela e Galicia en xeral tiñen unha débeda de gratitude con o genio de Montero Oreiros. O político, xurista e intelectual compostelán tivo un rol decisivo na transformación da organización de Santiago, Facultade de Medicina, Hospital Clínico, Colegio de Cegos e Sordomudos ou a Liña Ferrocarril Corte-Escarril. Non existiría sen a influencia e compromiso de Montero Oreiros coa súa cidade natal. Igualmente, o seu impulso á Cámara de Comercio, ao Ateneo, á Universidade e a Cultura en xeral foron vitais para volver a Santiago o seu esplendor perdido a finais do século XIX. O amor e a preocupación de Montero Oreiros por Santiago quedan patentes no conxunto de obras e edificios públicos que forman xa parte indisociable do imaginario colectivo desta cidade. Espero que a edición deste libro, que recopila os actos organizados con motivo do centenario da súa morte, faga perdurar o tempo o agradecimento das entidades hoxe presentes e contribúa a que a cidadanía da nosa provincia coñeza un pouco máis a súa dilatada trayectoria e as numerosas contribucións tanto no ámbito xurídico como político. Aquí na presentación deste libro serei breve. Afirmabas aquí nas intervencións que de alguma maneira Montero Oreiros foi unha persoa fundamental para esta cidade. Tivo unha gran influencia a finais do século XIX e do século XX. Podíamos incluso decir que a cidade traspasou ou cambiou de século da man de Montero Oreiros, porque foi unha persoa que, dende a súa influencia política, exerceu unha transversalidade que afectou a moitísimos estamentos dunha maneira terriblemente positiva, non? Podemos falar de todo o impulso arquitectónico que lle deu a cidade, das referencias que o presidente da Diputación citaba, da influencia que tivo tamén a Universidade na política, en todo o que foi o desenvolvemento de Santiago, e como fixo, non? Ocupando un tempo e un lugar e exercendo nese tempo e nese lugar dunha maneira fundamental. Iso é o que recolle este magnífico libro que hoxe vemos aquí, gracias ao esforzo de moitos homens e mulleres que termaron e teimaron de que puderamos acabar tendo este libro, que se houbera que definir de alguma maneira o libro, podíamos decir que é un libro de cidade, non? É un libro onde moitísimas entidades colaboran, onde se xeran moitas sinerxias, onde se recollen todos os eventos que aconteceron durante o 2014 e 2015, tanto ca cuestión da colocación da placa conmemorativa na Estatua Montero Oreiros, na Praza de Mazarelos, as intervencións, o ciclo de conferencias, de xente que ten estudiado a Montero e que tivo a ben aportar artigos que enriquecen a súa figura e a propia exposición que se fixo en setembro do ano 2015, era que moitos e moitas participamos. Por tanto, eu creo que ese é o mellor tributo que se pode facer a figura de Montero, non? Que a propia cidade, de alguma maneira, recoñece o seu legado e que a propia cidade, aproveitando as inercias, se xa capaz de impulsar este libro, non? E cando falo da propia cidade, falo tamén da propia institución. Durante estas conmemoracións pasaron dúas corporacións, dous alcaldes diferentes, que pon de relieve de alguma maneira que o reconhecimento da figura de Montero non está reñido das cores políticas e que non deixa ser patrimonio da cidade e unha figura a estudiar e a reivindicar. E é por iso que, bueno, dende o Concello de Santiago estamos moi satisfeitos de ter participado nestes eventos, nesta publicación, e aproveito tamén para adiantar bueno, pues unha novidade que esta ainda non será a última achega a figura de Montero, porque en breve podremos disfrutar do traballo conxunto da profesora Margarita Barral e do arquitecto Pablo Costa, na edición dun volumen conxunto que tamén será coeditado polo Concello, Diputación e a Xunta, e que de alguma maneira será pues, a cereixa para este bolo ou a guinda deste pastel que se temos saben presentar entre todos e todas, e, polo tanto, parabenizarnos e parabenizar a todos os asistentes que hai aquí e tamén a todos os asistentes polo magnífico traballo en nome da cidade de Santiago. Moitas gracias.
presidente da Diputación, vicepresidente do Ateneo, vicepresidente da Cámara de Comercio, presidente da Real Sociedade Anónima do País, decano do Colexio de Abogados, saludo especialmente a vicepresidente da Diputación, a xerente do Consorcio da Cidade de Santiago, os voceiros municipais do Partido Popular do Partido Socialista de Galicia, o secretario da Cámara de Comercio, os decanos da Facultad de Ciencias de Comunicación e de Farmacia, e a todos os presentes. O libro que presentamos hoxe é a testemunha impresa da homenaxe que a cidade de Santiago de Compostela lle dedicou ao Eugenio Montero Ríos con motivo do centenario do seu pasamento. Unha homenaxe, como xa foi lembrado aquí, que incluiu a colocación dunha inscripción ao pé da estatua a él dedicada na Praza de Mazarelos, un ciclo de conferencias e unha exposición no Salón Artesonado do Colexio de Fonseca. Do mesmo xeito que aquí mesmo, nesta parede, en as portas do Paraninfo, podemos contemplar unha placa e máis un Víctor dedicados a Don Eugenio, este libro pretende ficar como recordo material e gráfico dos actos, das intervencións das autoridades neses actos e das palabras que glosaron as conferenciantes que no seu conxunto supoño unha ilustrada achega á multifacética biografía e personalidade de Montero Ríos. E dan fé da merecida conmemoración desenvolvida ao longo do bienio 2014-2015. Así pois, este acto é o peche do programa. Non quero concluir, sen antes expresar en nome das 5 entidades organizadoras o agradecemento a todas as persoas, organismos e institucións que dunha maneira ou doutra colaboraron e participaron nesta homenaxe e dun xeito especial destacar a experiencia, colaboración institucional entre as entidades promotoras e patrocinadoras da programación, así como o papel imprescindible da Diputación da Coruña na impresión do libro. E a todos vostedes, moitas gracias pola súa asistencia e boa tarde.